plena adolescencia con 13 anos e a catalogación de películas para maiores de 13 anos, recente cambiado Clásico. no ano 2010 por 12, por algún motivo. Supoño que motivos internacionais. Recentemente cambiado. Recentemente cambiado no ano 2010. E temos grandes películas da nosa adolescencia. Vos sabedes que moitas películas, o sea, moitas series de películas foron ao tacho, foron a mierda por baixar o seu rango de idade aos 13 anos. Pero Posible, ¿no? Vou vos poñer un gran exemplo que foi Terminator, que Terminator 1 e 2 eran para maiores de 18 anos e cando fixeron Terminator 2 dixeron, buah, pero un robot xigante molalle moito aos nenos e aos adolescentes, hai que baixar a idade, meter chistes e reducir a acción, seguro que será un gran futuro para estas películas. Pois non. Pois Que non. maravilla. Con Robocop tamén pasou o mesmo. Robocop 1 era unha peli moi animal, non sei se viste Robocop 1, Sí, non sei se vos cuadrou. A duda ofende. A duda ofende. A imaxe do tío, eso creo que en Robocop 1, que o tipo que lle... Claro, meu pai era como que... Porque daquela, cando nos éramos novos, os nosos pais sudaban os collos as pelis que víamos, non era como que un robot, este é pa neno, ponche aí. Regalan checo. Que ademais se regalaban coa voz de Galicia, joder. Sí, que o tulle des, dai a boche. Entón, claro, eu estuve vendo a peli, que guai, un robot, e de repente hai unha que lle cae ácido a un tipo, e como que se lle derrite o corpo. Eu creo que é un acojonado ali vendo. No, pero antes de que o transformen a robot, que lle disparan por todos os lados, lle reventan unha man. Eu quero vos recordar que mata un tío cun pincho USB. Que non é un pincho USB, pero o concepto é un pincho USB porque ademais é un pincho de verdad. Que co que lee datos introducindo no ordenador e con que nun combate saca como se fora Assassin's Creed e clava o tipo no cuello. E o tipo cae no lodo botando o mítico rollo este de Hollywood que debe ter, sabes, a ampolla ca sangre falsa e apretar así para que saia e o tipo cae así e chorritos así, po. E o subió de pequeno era como Fer, en plan, Paco, te la compro por $1. Te la compro por $1. Entón, Te la compro por $1. o que ti dis, Paco, entón, é que estas pelis eran para maiores de 18, pero despois as secuelas logo baixaron a Tuveron 13. éxito e venderon a nenos, sí. O sea, pasaron a como decirlo, Disneyficarse. Sobre Robocop hai que recordar que chegou a ter unha serie de animación. Non sei se Terminator activo. É xoguetes. É xoguetes. E xoguetes, pero quero dicir, os xoguetes ao final hai adultos que coleccionamos figuras e estas movidas, pero a serie de animación en principio estaba feita para nenos. E Robocop 2 enfrentábase a un Robocop que era adicto a unha droga que se botaba nos ollos. Tú sabes a grima que daba ver esa película de neno? Que collían unhas gotas como de limpar os ollos, pero que eran de color e botaban no ollo e se colocaban. O sea, era moi chungo, Era moi chungo aquelo. E despois chega Robocop 3 e é dunha nena que hackea, acordades vos do robot aquel dos pés que andaba así moi que toleaba, como... non? Que se bugueaba e que caía polas escaleiras e quedaba como os canos que non teñen un sono, no que corren, sabes? Que quedaba así de lado. Sí, ese robot, pues a nena, como era o personaxe nena da película, hackeaba o robot aquel e o convertía nun canciño que lles facía caso. E tú, pero vamos a ver, se este robot daba moitísimo medo. Mataba a un tipo que tiña un glitch que tiña que apuntar a un tipo desarmado e non deixaba de considerar que estaba desarmado. Eso como cando estás nun videoxogo e en plan, carga o xefe que che vai dropear a chave que abrir a porta da última mazmorra. Estás rollo Dark Souls 80 millóns de horas petando o xefe, morrendo ti hasta que o matas e hai un glitch e non che dropea ninguna chave. E dis, e agora que? No, pues, para min o mellor desa escena é que hai un tipo que despois de que o ametrellen, pero que non debía de quedarse a cadáver de tiros que lle mete, hai un tipo que berra, un médico, por favor, e tú, pero vamos a ver. como en Starship Trooper. Por favor. Un médico, por favor. Como que un médico? Chamai un enterrador. Pero eso, un médico forense. Eso como era? Que o robot, se estaba desarmado, non disparaba, pero o tipo estaba desarmado e disparaba igual. Era claro, porque sacou a pistola
a facer a demostración e o tipo dixolle, tiene usted un minuto para soltar a arma 30 segundos ou usaremos fuerza letal. E o tipo solta a arma e di o científico, ven que min funciona, e pronto di o robot, tiene usted 20 segundos. E todo o mundo se empeza a rayar. O mellor é un momento pola o sala, eu penso que correndo tiña- entre a xente para cubrirse, en plan, se parece pone o alguén xogo diante, das sillas, tío. Vamos para a música, todo o mundo sentado. Eu penso que é posible que claro, estou en Estados Unidos, é posible que o robot tuvera identificara como negro. como negro. Pero e a cantidad de cocaína que sale nesa película. Buah. A cantidad de cocaína que debe ser de verdad. Un consciente de que existía cocaína cando vin Robocop aí con 10 anos ou así, dixen, hostia, existe a cocaína. Porque ademais, é o que distí. Hai un ataque o sea, Robocop ataca unha fábrica de cocaína. Cando hai un Que momento están todas en sujetador para que o non tipo roben que crea o programa Robocop está con dúas prostitutas na súa casa, as que prácticamente embadurnan cocaína. Non sei, a película, a mitad, é certo, a mitad das escenas da película envolven cocaína de unha outra maneira. A ver, non cobrarías moito por esta película, pero traía cocaína incluída, sabes? O sea, Cobramos en cocaína. Hai que dicir unha cousa, que bueno, igual está pero fora algo que me chamaba moitísimo a atención tamén é que, joder, facían a catalogación de idades por películas, pero despois tamén a calquera hora che botaba unha película de máis de 18 anos e non pasaba nada. Tiburón era para maiores de 18 anos. O rombo arriba na pantalla. No, Eso non Tiburón apunta- botaba nas 4 da tarde, joder. Sí, o dos pero había un rombos non os rombo arriba viches na tú, pantalla. Paco. Non es tan No, pero un bello. rombo non, pero salía unha musiquita que dicía ti, ti, e puñan un 18 en rojo que en forma de rombo, creo recordar. Ah, Entón, sí, avisábate. Teus pais dicían, che, que estás vendo? E ti, unha película normal, e arriba había un rollo que puña mes de 18.